Ben, chegamos logo ao final da cuarta xornada. Quedanos aínda nesta andadura ao longo deste primeiro semestre, xornada do día 27 de xuño, na que esperamos reatoparvos. A xornada comezou hoxe, casi comezou cunha petición que logo foi aludida por Teresa, creo. Nós non somos rosaliólogos. Ben, bueno, pois creo que precisamente a reiteración desa excusatio indica que algo do que nós pretendíamos conseguimos, non? Porque cando puxemos unha nova ollada, puxémolo conscientes de que había unha certa anfiboloxía nesa unha nova ollada, que era, por un lado, unha ollada máis, e, por outro lado, unha ollada distinta das anteriores, non? E xustamente por iso, nos, ademais de querer reunir neste congreso as voces máis importantes que nos últimos 25 anos aproximadamente, desde o gran congreso anterior, se ocuparan de Rosalía e poder facer un pouco o balance do estado dos avances dos estudos rosalianos neste último cuarto de século, e poder visitar diante de un público variado esas novas liñas que se transitaron nos últimos anos e que fixeron que avanzaran en sentidos distintos, moito máis plurais e enriquecedores os traballos sobre o coñecemento de Rosalía. Queríamos, ademais diso, ampliar os enfoques, ampliar a nómina de observadores, ampliar as disciplinas desde as que distintas persoas se podían achegar ao saber xa acumulado sobre Rosalía e, ademais, que deran un novo impulso, o sea, unha nova ollada. Bueno, pois alégrame que reiteradamente, ademais de grandes voces que non necesito presentar aquí, que xa tiñan tradición nos estudios rosalianos, que son referentes para calquera que abra calquera traballo sobre Rosalía, pois que tamén esas outras voces mostraron que non nos equivocamos seleccionando, porque fixeron unhas intervencións excelentes e moi enriquecedoras, que deron lugar a varios debates ao longo do día de hoxe, igual que nas sesións anteriores, e que amplían, efectivamente, a pluralidade das olladas que se deitan sobre Rosalía e que fan que o noso coñecemento sexa, a partir de hoxe, maior e mellor. Falouse moito no día de hoxe da posición de Rosalía no canon hispánico europeo do seu tempo e tamén do tipo de canon que prevalecía no seu tempo. Mostrouse que Rosalía estaba impregnada dese ambiente intelectual na súa época, que asiste, a veces conscientemente, a veces seguramente non tanto, aos debates intelectuais do seu tempo e que efectivamente está no canon. Como dixo Arturo Leite, Rosalía escoita o inconsciente do seu tempo e iso logo transmítese na súa obra. Está tan dentro dese contexto, dese ambiente intelectual tan impregnado del que, como mostrou Xavier na súa conferencia inicial desta mañá, mesmo se poden atopar paralelismos e similitudes entre Rosalía e outras autoras contemporáneas que ni siquiera se coñecían entre si, o que quere decir que están igualmente inseridas nesa rede e que hai sempre fíos invisibles que conectan todos os que están na rede e que, polo tanto, non é extraño que se produzan esas concomitancias, esas similitudes, esas converxencias. Revisouse a obra de Rosalía esa luz e mostrousenos como unha poeta desconfiado ao potencial comunicativo da linguaxe, como unha poeta co eu escindido, fragmentado en diálogo que transmite esa loita interna entre os varios eu que confluen nela, incluso a capacidade para que todos eses anacos de eu desaparezan na colectividade, representando a colectividade, máis ben, a variabilidade da voz poética e a discontinuidade da escritura como estrategias discursivas. Mostrousenos, decía Xavier, o seu ADN poético, pero tamén as relacións literarias que mostran a absoluta modernidade de Rosalía no contexto europeo da época,
non necesariamente, decía Fernando, como precursoras de nada, senón simplemente como muller do seu tempo e que, polo tanto, está no debate do seu tempo. Unha Rosalía que se apropia da lingua popular e desaparece como intermediadora. Daí, decía Chus, que esa identificación tempera xa de Rosalía como Galicia, e a recepción de Rosalía na crítica española contemporánea con grande distancia cando non en contra. Pola tarde, pasamos a un contexto internacional de outro tipo, transatlántico, non tanto por influencias mutuas, senón por intereses, discursos imaginarios compartidos, esa conexión coas literatas anglosaxonas, decía Catherine, mulleres fortes, insumisas, indestructibles. Ela falounos dunha Rosalía non periférica, efectivamente, senón pertencente a unha comunidade de escritoras que cobre un espazo transnacional, a que podía chegar ben directamente, ben a través de traduccións, de revistas, etc. Kathleen falounos tamén das súas motivacións para traducila, debo dicir, grazas. E reivindicou o papel da traductora como mediadora, interpretadora, desenmascadora da obra literaria. Distintas interpretacións, distintas traduccións, é obvio. Deixo aparte o problema da ética da traducción, é dicir, sempre a ética ten que acompañar o traballo ben feito, sexa de traducción ou de outra cousa. Incluso se chegou a falar da traductora, decía Teresa, como creadora de novo coñecemento, efectivamente. Na última mesa, sobre a traducción, nos pensamos esta tarde, efectivamente, como a traducción como un medio para a difusión, para trasladar a voz de Rosalía, para trasladar a voz da literatura galega no seu conxunto, para difundir a nosa literatura e a nosa cultura, de maneira que, unha vez coñecida, poda ser amada, incluso experimentada na propia lingua, pero se ninguén sabe que isto existe, ninguén se vai a chegar a unha lingua estranxeira desde fora, non? E, efectivamente, os distintos intervenientes da mesa coincidían nesta idea, na traducción como unha mediación necesaria para a difusión da literatura galega no mundo, da necesidade de potenciar unha traducción que non pase por unha lingua intermediadora, temos exemplos bastante coñecidos. Repasamos as traduccións da obra rosaliana, sobre todo de cantares gallegos a outras linguas e máis especificamente o inglés, para acabar coa imaxe de Rosalía no mundo anglófono, e iso, a imaxe que proxectaba na súa última intervención Olga, coincide bastante con un dos obxectivos que a nós nos moveu cando colocamos esta mesa, e era cales poden ser os fíos de interese que poden mover a falantes de outras linguas e de outras culturas a achegarse á obra de Rosalía. Ela mostrou como aspectos de tipo ideolóxico, cultural, interpretativo da obra de Rosalía poden colocala nesa modernidade que tiña no século XIX e que sigue tendo a principios do século XXI. E, por tanto, ese é un activo de Rosalía que nós temos que explotar para difundir a imaxe de Rosalía noutros lugares, porque con certeza esa empatía con esta muller excepcional, excéntrica, efectivamente, que por un lado ten o potencial da nacionalidade, da identidade, e por outro lado o discurso transgresor ligado ao feminismo, son cualidades que fan dela unha muller absolutamente contemporánea e a que se pode querer achegar homes e mulleres desde distintos ámbitos e distintas culturas, non?
Por iso, volvo de novo para acabar o título, non unha nova ollada. É Rosalía no contexto internacional, entre as nacións ibéricas, desde unha punta a outra de Europa, fixadevos que empezamos en Alemania, logo pasamos por Inglaterra, fomos por Rusia, acabamos logo pasando ao Atlántico. Incluso fixemos unha pequena viaxe por Asia, con Asaka, con Rosalía no Xapón. Hai unha traducción ao bengalí. Bueno, podemos, efectivamente, ela é a nosa mellor embaixadora. É unha imaxe que nunca nos falla como rostro da lingua e da cultura de Galicia. E efectivamente falábamos de, como decíamos, influencias e paralelismos, falábamos de difusión e falábamos da actualidade. Non creo que cumprimos suficientemente, bueno, cumpriron eles, afortunadamente, cos puntos de foco que nos queríamos para estas xornadas, entenderon perfectamente o pedido que nos lle fixemos, tanto os conferenciantes como os dous retrucantes, como os coordinadores da mesa e como os participantes na mesa. Por tanto, moitas gracias a todos eles, moitas gracias ao público que nos acompaña en presenza na sala, pero tamén en directo a través de internet, a todos os que animaron os coloquios. É fantástico, creo que é o primeiro congreso en que estou, en que se agota o tempo do coloquio e hai que cortar. E, polo tanto, de novo, efectivamente, moitas gracias a todos os que participaron dunha maneira ou outra no día de hoxe, tamén nas xornadas anteriores. Vémonos o día 27 de xuño. Organizadores e organizadoras.